BNG e PSOE non adscritos de Ribeira solicitan a celebración dun pleno extraordinario para afondar na situación da gasolineira de Sarás. A oposición ribeirense quere que o goberno local aclare as consecuencias económicas que terá a ilegalización e derrubo das SBC. Unha vez máis, o BNG de Ribeira, o PSOE local e o grupo de concelleiros non adscritos únense para solicitar a celebración dun pleno extraordinario monográfico para afondar na situación da gasolineira de Sarás SBC. Os representantes dos partidos ribeirenses reclaman falta de transparencia por parte do goberno local. Nos últimos meses, nas últimas semanas, coñecíamos unha noticia que podría derivar nunha responsabilidade patrimonial de ata 4 millóns de euros no Concello de Ribeira e, por tanto, o goberno local debería dar todas as explicacións oportunas á veciñanza de Ribeira e tamén aos grupos da Corporación Municipal. Sabemos que no Concello de Ribeira xa están presentadas varias reclamacións que poden custarlle a este Concello varios millóns de euros e até o momento o Goberno Municipal o que se dedicou foi a ocultar esas demandas e tampouco a informar de ningún tipo de medida que está tomando para salvagardar o interese de toda a veciñanza de Ribeira. Coa convocatoria deste pleno extraordinario, a oposición quere coñecer os pasos a dar polo goberno local para evitar que o Concello de Ribeira teña unha perda patrimonial de 4 millóns de euros. Estamos falando de que no seu día outorgáronse non unha, senón 2 licenzas ilegais a esta gasolineira SBC, a pesar de que había informes en contra que prohibían aquí a recalificación do solo e, por tanto, construir unha gasolineira de baixo coste. Queremos luz e taquígrafos. A veciñanza de Ribeira necesita información sobre que está pasando no Concello e que vai a pasar con esta responsabilidade patrimonial e, sobre todo, dentro dos grupos o que lle pedimos ao Concello de Ribeira é que se diriman as responsabilidades non só xudiciais e patrimoniais, sino tamén políticas. Os causantes deben pagar o dano que lle fixeron ao seu día outorgando unha licenza declarada ilegal pola xustiza española. O pleno tería que realizarse antes do remate do mes de xuño e Pérez Barral afirma que nel o goberno ten que dar conta á oposición dos pasos a seguir. Basicamente porque foi o Partido Popular quen outorgou unha licenza ilegal e, por tanto, debería ser o Partido Popular quen asuma as consecuencias dos seus actos. Dende o punto de vista xudicial, o Concello de Ribeira, ao longo de todo este periplo que xa leva moitos anos, perdeu todas e cada unha das sentenzas dende o xulgado de primeira instancia ata o Tribunal Supremo e o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Por tanto, o Concello non cabe facer máis recursos, agora o que toca é dirimir as responsabilidades patrimoniais, xurídicas e administrativas de todo ese procedemento. Sabemos que podemos reclamarlle a responsabilidade patrimonial aos seus causantes, é dicir, que quen outorgou a licenza ilegal no seu día pague as consecuencias e non as teñamos que pagar todos os veciños. Por iso é tan importante tamén quen está gobernando, porque temos que saber se vai a optar por defender os intereses dos veciños ou, neste caso, defender o seu compañeiro de partido político, o señor Ruiz Rivas. O voceiro socialista Francisco Suárez Puerta apuntou que a xustiza demostrou que a licenza estaba mal outorgada, polo que o Tribunal Supremo obrigou na súa sentenza a devolver a parcela ao seu estado natural. Se está facendo cos custes que isto ten a finca. Polo tanto, agora mesmo nos encontramos en que a empresa que fixo unha inversión para levar aquí un negocio de forma lícita porque confiou nun goberno do Partido Popular que lle dixo que tiña todo o dereito a poder traballar e esos traballadores que viñan aquí todos os días se viron na calle por un mal exercicio do Partido Popular, ahora nos encontramos con que teñen todo o dereito a reclamarlle a todos os veciños de Ribeira a mala acción e o mal goberno do Partido Popular. E ainda por riba tamén nos encontramos con que existe a posibilidade que o resto das gasolineiras tamén podan por virse afectadas, xa que deixaron de vender unha cantidad do seu carburante porque tiñan unha competencia que estaba traballando con unha licencia que lle había dado o Partido Popular que non estaba acorde á lei. Afirmou que en estimacións o Concello podería ter que indemnizar en 4 millóns de euros. Por lo tanto, queremos saber quen é o responsable, queremos dirimir responsabilidades e temos que deixar moi claro. Vamos a ver, aquí ahora mismo hai 2 partidos dentro do goberno que cando se deu esta licencia eran un solo. Cando se deu esta licencia, o señor Mariño formaba parte da Xunta de Goberno local na que precisamente se deu esta licencia. O resto do grupo de goberno do Partido Popular continúa con isto. De feito, son eles os que sistemáticamente intentaban
obter unha razón que non tiñan pola vía xurídica e que en todo momento todos os tribunais lles dixeron que non tiñan ningún tipo de proceder. O socialista sinalou que Ribeira ten dereito a saber quen son os responsables e que tipo de responsabilidades haberá para depuralas. Na súa solicitude, as tres partes solicitan dar conta das reclamacións presentadas por SBC ante o Concello de Ribeira, o inicio por parte do Concello dos procedementos judiciais oportunos para elucidar responsabilidades xurídicas e depurar responsabilidades.